Benvidos. Hoxe imoslle contar a curiosa historia do apelido Rei, tan frecuente no territorio da diocese de Santiago e na Mariña de Lugo. E tamén imos ver como están as negociacións para conseguirmos que a lingua galega teña un dominio internacional, o .gal. O apelido Rei está entre os 20 apelidos galegos máis frecuentes. Está espallado polo occidente de Galicia, en especial nunha ampla franxa que vai desde Bergantiños ao Salnés, pasando por Santiago e comarcas lindeiras. Foi un dos apelidos que se lles impoñían de oficio aos meniños abandonados nos hospicios e orfanatos, ao seren de pais descoñecidos. Sirva de proba esta partida bautismal de Verdoias, en Vimianzo, do ano 1842, na que se di que o neno era... hijo legítimo del matrimonio de Manuel Rey y su mujer Rosa Villarnó, esta natural y vecina del lugar de Grixoa, de esta misma parroquia, y aquel aparecido en la inclusa nacional de la ciudad de Santiago. Ignóranse los abuelos paternos. Tamén se ten dito que o apelido procede dun alcume dos que se utilizaban para enxalzar ou favorecer o alcumado, outorgándolle unha categoría social que non posúe, como conde, cabaleiro ou escudeiro. Ben falado. A Asociación .gal foi creada en xuño do 1996. Foi unha iniciativa dunha serie de asociacións como a Real Academia Galega, asociacións de enxeñeiros de telecomunicacións. O organismo que concede os dominios en internet é un organismo que se chama ICANN. Exixen un documento de xustificación filosófica no que se demostre claramente que neste caso o galego e Galicia conforman unha entidade de tipo cultural e de tipo lingüístico claramente definida, que ten unha lingua propia, que ten unha cultura propia, que ten unha historia peculiar que o caracteriza dentro do mundo. Asistimos a reunións da ICANN para contactar directamente cos responsables que van ser os que tomen as decisións a hora de conceder estes dominios. Agradecíamos moitísimo, ademais, contar co maior número de apoios posibles. Os apoios poden ser tanto no plano individual dunha persoa como a nivel organizativo. Agradecemos tamén que todas as empresas, as entidades culturais, entidades deportivas, libreiros, calquera tipo de asociación que mostre o seu apoio tamén de maneira institucional, porque iso tamén é un elemento que vai ser relevante a hora de tomar unha decisión a ICANN, non? Creo que é unha plataforma que, se sabemos aproveitar, nos vai ofrecer cantidade de posibilidades non só para o desenvolvemento interior, sino tamén para a proxección internacional, a proxección mundial da nosa lingua e da nosa cultura. Como se chama esa cousiña acabada en punta que se usa para coser? Agulla. Cando limpamos algunha cousa con auga e xabrón, estamos... lavando. Descansados. Xa está dito que nas épocas de grandes fames, a inclusa do Hospital dos Reis Católicos en Santiago, chegaban grandes cantidades de meniños abandonados. A estas criaturas, despois dos indispensables cuidados pediátricos, bautizábanas, poñíanlle o apelido Rei, e un funcionario do hospital metía 4 nunha cesta e marchaba con eles a unha parroquia da diocese de Santiago na procura de 4 nais que estivesen criando os seus fillos. Mediante un contrato de salario, estas nais tiñan que coller un destes meniños e crialo. Polo tanto, unha criatura, un rei, que vai nunha cesta na procura dunha nova nai é unha persoa que resolveu un problema e que queda en boa situación. Por iso dicimos, vai como un rei nunha cesta. Outro día, máis.